Hola Óscar, buenas, Adrián de la cadena SER. Bueno, ¿cómo llevas este momento otra vez que está siendo cíclico, ¿no? Del Depor, cuando es capaz de enganchar un par de resultados positivos, ya todo el mundo lanza las campanas al vuelo, la euforia. Ayer decía Pablo Vázquez, el playoff no es nuestro objetivo. ¿Tú cómo lo ves llegados a este punto? Bueno, bos días a todos. Bueno, creo que é normal que a xente se ilusione cando tes bons resultados. Evidentemente, ahora mesmo os datos din que estamos a 6 puntos do playoff e a 9 dos postos de descenso, co cual é normal que a xente se ilusione, pero sí tamén que eses mensaxes que mandan os xogadores sobre todo de tranquilidade, pero de ambición, e a ambición eu a vexo no día a día. Hoxe mesmo creo que vamos ter que adaptar un pouco o adestramento de hoxe, porque antonte os adestramentos foron dunha intensidade moi alta, e aí é onde quero ver o xogador, ter toda esa confianza, porque creo que non é algo meu, o que vou dicir, xa eu escoitei un adestrador dos vos, non? do panorama nacional, que decía que o mellor momento dun equipo cando ten a confianza, cando ten esa sensación de que ca confianza que ten vai ganar a calqueira, pero que ten a humildade de saber onde está e de saber que tamén en calquer momento calquer rival che pode facer dano, non? Esa é unha sensación moi boa, porque todo que sea, se non tes a confianza suficiente, pois non estás a tope, e se tes a confianza pero non valoras que calquer rival tamén te pode superar, pois tampouco estás alerta para calquer situación. Creo que os adestramentos desta semana me transmiten que o equipo está nun bo momento, con moi boas sensacións en canto a confianza, en canto a ambición, pero que tamén teñen a cautela de saber que hai que ir paso a paso, e que pensar únicamente no Mirandés, en Anduva, que é un partido eu creo que de estar cos ollos ben abertos e con todos os sentidos postos no partido, non? Está entonces el Depor, míster, en ese mejor momento de la temporada. No sé si el momento en el que todo entrenador quiere, ¿no? Por lo que estás diciendo, llega a esa recta final pues de esa forma que me imagino que todos los míster queréis. Sí, é certo, que pasa que agora temos a dous días un partido que nos vai tamén examinar esa capacidade, esa mentalidade que queremos que teña o equipo, esa mentalidade forte de saber que os partidos, que hai partidos nos que hai momentos dos partidos nos que vas a estar incómodo, e o Mirandés é ese equipo que fai os partidos moi incómodos durante os 90 minutos, e temos esa ilusión, non? Esa ilusión, ese reto de ser capaces de que esa mentalidade forte que estamos que creemos que estamos construindo, pois que se manifeste, non? Es que no solo por la tercera victoria que se busca consecutiva, algo que no ha conseguido el equipo, sino también por el rival, el segundo mejor local, y por pues este momento de la temporada, ¿crees que significaría mucho esa victoria pues para empezar, para sumar ya los 51 y luego para seguir soñando? ¿Significaba mucho este partido en concreto? Cando enfrentas un partido sempre pensas que significa moito, porque sempre pensas que é o máis importante, o que che pode afianzar esa confianza, o que che pode deixar boas sensacións. Creo que nós temos que afrontar este partido non pensando no que nos pode supoñer, sino pensando no reto que temos por diante no propio partido, non? Repito, un rival que fai os partidos moi difíciles, sobre todo pola incomodidade de ter que gañarlle duelos continuamente a un equipo que seguramente é dos que máis duelos gana, ou que gana duelos en todas as zonas do campo, co cual temos que estar tan centrados no que vai pasar nos 90 minutos que non creo que debamos de pensar no que pode supoñer, sabendo que, repito, vimos con dúas victorias seguidas, e queremos alargar ese momento, e queremos seguir tendo esas sensacións de que o equipo vai a máis, non? ¿Qué tal, Óscar? Pepe Torrente para la cadena COPE. ¿Cómo evoluciona Obrador? Que ya ha empezado a entrenar con el grupo, no sé cómo lo ves, si ya lo ves primero para entrar en la lista de convocados y luego si ya lo ves para ser titular, o en una lesión de estas características hay que ir entrando poco a poco en el equipo.
Bueno, Obrador sigue o proceso un pouco de irse incorporando ao grupo, de ir adaptando un pouco as sesións. É certo que onte tivo moi boas sensacións, é moi probable que entre hoxe e mañán pois, bueno, plantexemos a opción de que estexa ao 100%. Bueno, somos optimistas, pero bueno, hai que esperar porque este proceso pois que foi levando durante esta semana de irse incorporando progresivamente ao grupo, pois bueno, pois dolle boas sensacións e esperamos corroboralas hoxe e sobre todo mañán no adestramento, ¿no? ¿Y qué tal está Dani? Tú lo conoces bien, lo has tenido en tu época de juvenil, también en el Fabril, es una lesión, bueno, complicada, se pierde lo que resta de temporada, más allá de lo que pierde, que es mucho futbolísticamente el equipo. ¿Cómo está él? ¿Cómo ha asumido pues, el hecho de que no va a poder jugar más hasta el año que viene? Bueno, Dani é un rapaz tranquilo, non? En xeral, despois dese primeiro momento no que, bueno, pois pouco duro saber que a temporada pois remata por unha lesión, pois ao final, bueno, pois sobre todo que a resignación de sabelo e sobre todo, bueno, pois pensando en traballar en bueno, aquí temos bueno, por sorte unhos profesionales espectaculares para traballar cos futbolistas cando están lesionados tamén, bueno, pois traballando xa en mellorar, bueno, pois outras cousas que seguramente cando estás pois xogando semana tras semana, pois é máis difícil de mellorar, non? ¿Cómo estás tú? En una semana en la que se ha hablado mucho de ti, de futuro, de renovación. No sé si ha cambiado un poco la situación, si has hablado con alguien del club, si absolutamente nada, o si te han dicho, oye, esperamos a tal momento. No sé cuál es ahora mismo tu situación. A miña situación agora mesmo é que estou totalmente centrado no partido de Anduva, sobre todo porque creo que si quero transmitir, e si transmito sobre todo ao equipo a importancia de estar centrado nun partido complicado, pois creo que era o menos importante, pois repito, como estou eu ou como me sinto, sabendo que ademais, bueno, pois no grupo tamén hai máis xente que aínda non ten o futuro do ano que ven asegurado, co cual creo que estamos poñendo por diante, creo que hai que poñer por diante o colectivo, poñer por diante o equipo, que estamos nun momento importante, o demais xa se irá facendo. Más preguntas? Sí, aquí Sane. Bo día, Míster Sane, para a opinión. Recollendo un pouco o que pregunta Pepe, o que sí que falaron foron algúns dos teus xogadores, non sei para ti como adestrador, como ves a nivel orgullo de saber que, bueno, que o vestiario públicamente fala de ti e sempre fala ben? Bueno, creo que o vestiario leva falando ben no campo, non? Creo que no campo nos adestramentos e no día a día é o máis importante para os adestradores, non? Evidentemente sempre intenta facer as cousas o mellor posible, e se iso é reconocido pois moito mellor, pero creo que nós temos que pensar sobre todo no recoñecemento a nivel colectivo, non? A nivel colectivo é o rendimento que ten o equipo, é o rendimento que ten o equipo como afronta o día a día, e creo que nese aspecto non teño ninguna dúda, non? E falando un pouco do Mirandés, que lle cambia o Depor a hora de defender un equipo particular na súa forma de atacar? Bueno, os partidos todos teñen certas particularidades, non? E o Mirandés é un equipo que, sobre todo, independentemente da súa estructura, de que se estrutura normalmente con tres centrais, con dous carrileros moi profundos, con tres xogadores por dentro que xogan a diferentes alturas e con moita mobilidade, e normalmente dous dianteiros de diferentes características, non? Un xogador de xogo aéreo, de área, de moita mobilidade, outro xogador de espacios, co cual, bueno, todo iso añade situacións de dificultade sempre, non? Pero máis aló deso, creo que un equipo que gana duelos en todas as zonas do campo, xogar contra un equipo que se o apretas xoga directo para ganarche o duelo, e se non o apretas é capaz de ir superando, de ir progresando no campo, bueno, creo que pon unha dificultade que, repito, que dixen antes, non? Para nós é unha moi ilusionante ser capaces de adaptarnos e de competir a un partido desas circunstancias con que nos vamos a encontrar en Anduva.
o partido de ida foi a maior derrota da temporada. Que ha cambiado do Deportivo e que leccións se poden extraer daquel partido da ida? Bueno, daquel partido creo que viñamos dunha victoria entre semana contra o Castellón tamén por un resultado abultado. Creo que nin fomos tan inferiores ao Mirandés para encaixar aquel 0-4, ni tan superiores ao Castellón para chegar con ese 5-1 que levamos, non? Creo que no término medio creo que o partido, polo menos hasta o primeiro gol, foi moi igualado e moi disputado. Bueno, despois creo que sí, que a partir de aí o Mirandés foi moi superior a nós, e sobre todo a través da situación de ataque de transición, pois nos superou. Bueno, creo que temos que aprender desas cousas, un pouco que nos pode ensinar por onde pode discurrir o partido, pero bueno, non creo que un resultado só pois poida condicionar, digamos, a diferencia ou non que haxa entre os equipos, non? Sí, aquí Jorge. Que tal, míster? Jorge Lema, Deporte Campeón. Falando precisamente dese partido da primeira volta, máis alá de todo o reto que supón que dis, non? Ir a casa dun dos equipos que está arriba, ir dun dos mellores locales, non sei se hai esa espiña pequena, non? Ese ánimo de revancha, decía onte Pablo, non? Tamén incluso, a ver se lle podemos devolver polo menos parte dese 0-4 que supón outra motivación nesa lista. Sí, pero bueno, a ver, sempre as derrotas sempre doen, e cando ten unha derrota abultada doe no momento, pero creo que os partidos todos son diferentes, e creo que cando, se ahora mismo non fóramos a Miranda e fóramos a outro partido, pois teríamos as mismas ganas de gañar, non creo que afecte o feito dun resultado ou doutro, máis alá de saber que temos que poñer todo da nosa parte para un equipo que sabemos que o seu estilo de xogo pois evidentemente nos pode facer dano, e que nós temos, creo que somos un equipo algo diferente a aquel equipo, somos un equipo creo que evolucionou para ser capaz de adaptarse a esas situacións de incomodidade que che poden aportar ese tipo de partidos. Creo que, máis alá do resultado de ida, o reto que nos supón ese partido no momento no que nos chega, non? Creo que é máis importante que o resultado de ida. Van 2 partidos xa con ese cambio nos laterales, tú vais que facer un cambio completo, non? E como sempre dices, os xogadores son todos diferentes, obliganche a facer outras cousas distintas. Non sei se estás tendo que cambiar menos do que esperabas no funcionamento e no comportamento do equipo, se tanto Tosic como Pecha, que son diferentes a Chimo Obrador, che están permitindo facer ou que o Depor xogue dunha forma máis parecida a que ti esperabas cando tuveches que facer ese cambio? Bueno, creo que o estilo de xogo vai máis alá de un xogador ou doutro. Si é certo que aí as cualidades dos futbolistas a nosa obriga como adestradores pois tratar de magnificar as súas cousas boas e tratar de cubrir un pouco pois as situacións que non son tan facilitadoras para as súas condicións, non? En eso un pouco que estamos, non? Bueno, pois a veces cambiando simplemente algún posicionamento, pero creo que a maneira de xogar, o estilo de xogo do equipo é o mesmo, pero, pois moitas veces quen fai unha función ou outra dentro das funcións de que quere un equipo que quere ter o balón, que quere descubrir os espacios do rival, pois sempre hai xogadores con condicións diferentes, tratamos de que as súas relacións pois sean as óptimas para que cada un hai certos cambios, certas mobilidades un pouco diferentes, pero creo que o estilo non cambia nada. Buenas, míster Xursa de La Voz. Hablábamos de esos cambios en los laterales y hablamos también de la pérdida de Dani. No sé, en ese sentido también, ¿cómo modifica esa salida de balón el salto entre Dani y Pablo Martínez? Y si ves que Pablo, dentro de ese aprovechamiento de cualidades, va ganando poco a poco, aunque ya es un jugador veterano, a la hora de dar salida al balón, va metiéndose un poco más en lo que le pides.
Sí, bueno, tratamos de eso, non? Tratamos de que os futbolistas se vayan adaptando cada vez máis, non? Hai certas zonas do campo onde se pode prever un pouco máis o comportamento que queremos dos futbolistas. En ese caso, creo que con un futbolista con outro, e con Dani e con Pablo pasa exactamente igual, perdes unhas cousas e ganas outras, non? É dicir, temos que aproveitar cousas moi boas que ten Pablo con balón, estamos, bueno, pues tratando de aproveitalas, pero é certo que o equipo nesa primeira zona de construción está creo que nun bon momento, máis alá de que hai rivais contra os que é máis complicado por diferentes motivos, por como estruturan a presión, por si te deixa salir por un lado ou por outro, si non te deixan salir, si, bueno, pues, aí cada partido seguramente vas adaptando o que o rival che vai pedindo según a altura que quere defender, según a cantidad de xogadores que fai a presión na primeira línea, e aí é onde temos que bueno, pues ir manexando un pouco todo eso, pero bueno, creo que como con calquer baixa ou calquer cambio de futbolistas, pues perdes unhas cousas e ganas outras, non? Ayer decía Pablo Vázquez, bueno, él es el futbolista con más minutos, ¿no?, de la categoría de campo y bueno, la contrapartida está en que Jaime, que es su sustituto natural quizá, pues es el único que no ha sido titular nunca. Decía que más importante todavía que su trabajo es el del propio Jaime, ¿no?, que él lo considera así, y hablaba de él y de otros futbolistas que están jugando menos y que apenas están participando. Lo que quería es que reflexionaras, que nos hablaras un poco de esa contribución de Jaime, que sale en el último minuto el otro día, y del resto en el trabajo diario. Bueno, creo que explicou perfectamente Pablo onte aquí, non? Creo que hai poucos xogadores no equipo tan importantes como Jaime. Eu digo sin ninguna duda. Lóxicamente aquí o xogador todo o mundo quere xogar, Jaime tamén, non está tendo eses minutos, pero bueno, afirmo rotundamente que hai poucos xogadores tan importantes no equipo como é Jaime, non? E despois, aparte, un gran futbolista que non está tendo moitos minutos porque hai xogadores que están rendindo a bo nivel, e eso, bueno, pois pasa co resto dos xogadores, non? Creo que hai xogadores que están rendindo a moi bo nivel durante a semana e que depois chega o fin de semana non xogan porque hai outros compañeiros que, baixo o punto de vista do adestrador, lóxicamente, que son eu, pois tamén están en un bo momento. Pero bueno, eu creo que é un pouco o funcionamento dun equipo está en que agora pois faltan dous laterales, falta un central, salen xogadores que hasta agora estaban tendo menos minutos e rinden a moi bo nivel, e ese un pouco é o obxectivo, non? E creo que os xogadores que están eu sempre intento facer unha reflexión, non? A veces a fago con eles tamén, de que o adestrador é boa señal que sea injusto cos que non xogan, non? Porque iso é que bueno, pois que están facendo un bo traballo, pero que os que están por diante pois están facendo pois tamén un bo traballo, que sería máis preocupante por equipo ser injusto cos que xogan, non? Porque non o merecen. Quero dicir que cando un equipo funciona ben, normalmente os xogadores que non xogan tamén funcionan ben, e tamén están poñendo durante a semana un listón de adestramento moi alto, e moitas veces pois bueno, pois esas oportunidades en forma de baixas dos xogadores que están xogando máis minutos, pois tamén son demostracións de que o que non estaba xogando tamén está perfectamente preparado para bueno, pois para dar ese mismo nivel. Bueno, creo que bueno, por lo menos para mí me satisface moitísimo cando iso pasa, e ahora mismo pois está pasando, non? Venga, allá Alberto. No, Alberto. ¿Qué pide aquí? Alberto Gómez Barros, Onda Cero Radio, bos días. Ti apelas o partido seguinte o máis importante, sin levantar o pé do acelerador. Onte Pablo Vázquez aquí decía que en canto treito final de temporada hai que ser realistas, obxectivo permanencia. Recentemente tivestedes unha charla con mesa e mantel co presidente do Deportivo, Juan Carlos Cotet. Que é o que vos pide desde arriba o presidente para este treito final da temporada, Óscar?
si aí houve unha charla con Mesa Mantel, evidentemente son charlas privadas, lóxicamente, non vou a... pero sí é certo que, bueno, a ver, o que se nos pide dende o clube é sempre dar o máximo, non sempre intentar cada vez ser millores e cada vez pois que o equipo pois vaya crecendo en todos os aspectos, lóxicamente os resultados son importantes, pero iso dixen aquí máis veces, non? Creo que para min é moi importante construir algo que vaya máis alá de que seamos capaces de ganar un partido ou outro. Eso quere decir que o equipo vaya xerando un grupo, un colectivo, bueno, pues que sea forte en todas as situacións competitivas. Eso, evidentemente, a consecuencia será gañar partidos, non? Cantos vamos a gañar? Non o sabemos, pero que si temos claro é que temos que construir un equipo forte pois que chegue, bueno, pois ao máximo, e aí é onde o club nos pide ese máximo, non? Que o equipo sea traballador, que o equipo sea que progrese sempre, que vayamos a máis, porque, como decía a semana pasada, este club, a súa idea é ir a máis, non quedarse aquí. La última ahí. Sí, déjame volver otra vez al tema que sé que no te gusta, que ya lo has rehuido. Antes de que me digas que puede descentrar, esta semana se renovaba Chimo Navarro y nadie dice que esto haya descentrado, ¿no? La pregunta concreta es, ¿ha habido primeros contactos? ¿Te han empezado a decir algo? Porque claro, las temporadas también se empiezan a planificar un poquito antes. ¿Ha habido esos primeros contactos con Soriano, con el club? As renovacións non é que descentren, o falar a 2 días antes da situación do adestrador non é que descentre, pero creo que o adestrador ahora vai pedir aí cos futbolistas que o partido é máis importante, que se centren no partido, que non pensemos máis alá deso. Teño que facer exemplo do que vou a decir no vestiario, non? Daquela creo que o máis importante ahora mismo é Anduva, xa se falará, todavía quedan moitos puntos en xogo, bueno, pues vamos a ir pouco a pouco. Venga, la última ahí. Bueno, estás contando bastante con Samu y con Mardones para el trabajo diario y también están entrando en convocatorias. No sé si esa idea es prácticamente completar ante lo que falta o tienen la perspectiva de contar con alguna oportunidad de competir esos futbolistas ante la situación en la que está la plantilla. Bueno, todos os xogadores que adestran con nós que veñen do filial os conozco perfectamente, sei que poden competir en calquer momento sin ninguna duda. Mardones e Samu están nese momento. Si é certo que según como vayan os partidos moitas veces teñen máis ou menos opcións. Bueno, pois eu creo que como che decía no inicio, creo que calquera dos futbolistas que vai na convocatoria porque ten opcións de xogar, non?